vale? Digamos que como un terreno compartido, é algo moi característico noso, por iso é importante que o saibades, Iso é unha comunidade de montes, así moi... Bueno, fixaros, aquí onde estamos, que temos unha vista bastante bonita, se vos fixades a chegarvos un poquinho máis os que estades atrás, se non o vades a ver. Mirades que temos a Ponte de Rande, o Estreito de Rande ali ao fondo, vale? O vedes, aquí temos a Península de Vigo, para aí, pois se o vi. Por certo, por ali hai lobos, que non quera creer ou cree que non, pero todavía quedan algúns lobos por en Serra do Suído. Entón, se vos fixades, hai unha cousa que é bastante característica, non? Que mirades tanto na Península do Morrazo, non se pode decir en todo, pero mirades que hai como un verde oscuro, vos fixades? Bueno, eso é fundamentalmente porque todo o que está plantado é piñeiro e eucalipto, vale? Aquí a volta, fundamentalmente, alá ao fondo non o podemos ver porque ora o sol está moi forte, pero basicamente, se a luz fora adecuada, miraríamos tamén que unha cor así como un verde oscuro, non? Pois iso é o que diferencia fundamentalmente ese verde oscuro de, digamos, que as plantas autóctonas, que é un verde un pouco máis claro. Se vos fixades a toda a volta, entón, dicir, o bosque autóctono, podríamos decir, o propio noso, que está en, pois, digamos que en dificultades, non? Vale. Este non quere dicir que o que estemos vendo aquí sea o único sitio onde se este resenando o bosque autóctono e tal, pero non hai moitos, non? Entón, por que eso? Por que pasa eso? Porque durante moito de fora, neste caso o piñeiro eucalipto, era o máis rentable, e durante ese tempo pois, se foron facendo cousas que estaban ben e outras que non están tan ben. Que estamos facendo aquí? Pois estamos tentando recuperar unha zona esta é unha antigua que teño unha nova, pois está aquí, para que mire que se mostrei. Acacia negra, ten varias características, fixarnos. Esta é unha especie que ven do sur da Australia, vale? Se dan sitios onde hai moita agua, se dá moi ben. E chaman tamén oliveira negra porque parece un pouco a folla relativamente, pois a oliveira, que dá as olivas, non? As aceitunas. Fixarvos, aquí non me esmerei moito, pero normalmente unha das características moi grandes. Iso lle dá moita agua, porque como máis grande, eles poden facer que a súa... Cales son as principales características desta árbore? Bueno, pois varias. Unha delas, que crece a un ritmo moi rápido, entre 70 e 80 centímetros por ano. Iso fai que, vamos, que non é que a miremos medrar cada día, pero medra unha velocidade moi superior a que medran, por exemplo, os carballos. Fixarvos, isto non é só da acacia, pero vos vou a dar... A ver, se estades moi atentos, vos vou a facer outra. Mirades como unhas boliñas aquí, aos que estades en primeira liña, as vedes? Bueno, iso é nitróxeno que fixa a planta, e digamos que é capaz de absorber, con ese nitróxeno é capaz de absorber todavía máis os nutrientes. Hai unha característica, tamén da acacia, que fai que a terra se acidifique moito. É tanto así que se algún quere cheirar, non cheira moi ben, pois miraredes, a ver, este mozo que está, mira como cheira, a ver, mira, no, cheira como cheira. Mirades que cheira moi forte, cheira moi forte, a ver, estas mozas de aquí, a ver quen se atreve. Como ácido, verdade? Huele a tierra. Cheira a terra, pero digamos que unha terra, pois moi, de feito ás veces pasa, fixarvos, vos conto unha anécdota, ás veces pasa que nos bosques da acacia, cando están moi densos, non foi falta de arrancar unha acacia e cheirala, sino simplemente esa cheira, hai este mismo cheiro. E cheira moi parecido a aqueles que, o mellor vos os profesores saben do que estou a falar, cando pasa un raposo e deixa ese cheiro tan característico, tan forte, pois cheira moi... Confunde, por aquí pasou... Estamos nun bosque de acacias. Vale, cal é o principal problema desta árbore cando queremos eliminala? Pois que cando a cortamos, non podría pensar, bueno, cortamos un árbore e xa se acabou o conto,
non hai máis, non, pero aquí esta especie de acacia ten unha resposta moi agresiva, é dicir, onde había pois, unha tronca de árboles, pois pasamos a ter dúas, dicimos, agora vamos a cortala outra vez, pois pasamos a ter 4, 8, a ver como andades de matemáticas, de 8 pasamos ao doble de 8, cantas son? 16, bueno, pois podíamos pasar incluso a 32 e casi a 40, porque eu as teño atopado de casi 40 polas que salen dunha mesma tronca. Nos aburriríamos, fan e, de feito, se expanden, se españan, por que? Porque a semente se abre, vale, e pasa exactamente igual que o eucalipto, e non morren así tan fácil, é unha especie que por ven, hai unha entre aspas, porque claro que lle fai dano, pero se regenera moi rápido, vale? Entón, o problema aquí, toda esta vaguada que vemos, onde está o voso mestre ahora mesmo, hasta abaixo, onde está a regueira, todo isto era acacia, levamos 11 anos aproximadamente, esta non é a única experiencia, e ahora mesmo, pois aquí, mirades, carballos, vidueiros, cerdeiras, aixanguiños, está representado casi todos os árboles do bosque atlántico, menos unhas cantas excepcións, que despois vos explicarei por qué. Aquí mirades, a man dereita, onde está seno para aquí, mirades, pois hai un bosque de vidueiro. Ese bosque foi plantado por nenos da vosa escola, xa fai 10 anos aproximadamente, 10-15 anos, xa está aí consolidado. E o problema de cando temos un bosque de acacia, o problema non é tanto plantar, porque iso é relativamente fácil, o problema é manter. Porque se non fixéramos absolutamente nada, a acacia medra tan rápido que se comería o que plantamos. Aquí se abrides, mirades, abrir un momentiño, as acacias. Dicir, isto mirades unha acacia pequena, pero fixarvos, aí está unha tronca de acacia grande. Esta acacia ao final morreu, fixarvos que é tan claro que morreu que cando os cogumelos son capaces de medrar na tronca, se non está morta, ela rexeita constantemente os cogumelos. Dicir, pero que os cogumelos medren, eso quere dicir que xa non hai resposta. E daqui se sacaron, pois fixarvos, desta tarea daqui se sacaron casi 150 toneladas de acacia, vale? Claro, é un pouco a dificultade que saibades que é moi fácil, digamos que meter unha especie, pero despois sacala é moi difícil, vale? Con todo isto, pois está vindo vida, os explicarei, miraredes pois algunhas pegadas non só que plantamos aquí, porque hai espacio, entón veñen árbores de outro lado, con semente, este un pouco que estamos facendo. Xa miro que estades tomando notas,